Ola, compañeiros e compañeiras participantes nos 21 días co Galego e máis. Somos alumnos de cuarto da ESO do Colexio Fogar de Santa Margarida da Coruña. Afrontamos este reto porque queremos que o galego, agora e sempre, siga vivo entre nós. Velaquí vos amosamos o noso segundo fogar. O colexio, o abeiro da Fundación Fogar de Santa Margarida, nace no ano 1940 da man de don José Sardina como unha institución benéfico-docente sen ánimo de lucro e con 4 grandes liñas de actuación para os nenos e as nenas da zona: a educativa, a cultural, a social e a catequética. Está situado en pleno núcleo urbano, na rúa Valle Inclán 1, na zona do Paseo das Pontes, da cidade de Sardín e de Riazor. Os seus alumnos procedemos desta zona e dos seus arredores, moi especialmente do barrio chamado Agra de Orzán. Somos actualmente uns 1.200 alumnos e alumnas en idades comprendidas entre 0 e 18 anos, os que formamos parte desta comunidade educativa nas etapas de infantil, primaria, secundaria, formación profesional básica, formación profesional de grau medio e bacharelato. Contamos cunha longa tradición de innovación educativa da que formaron parte prestixiosos mestres como Agustín Fernández Paz, Xavier do Campo ou Andrés García Vilariño. Actualmente desenvolvemos proxectos internos como o Plan Lector dinamizado desta biblioteca, o Club de Banda Diseñada, o Grupo de Mediación, Booktubers ou as Olimpíadas. Tamén participamos en proxectos externos, como o Club de Debate, o Festival Intercentros, a Semana Branca, así como as viaxes culturais a Madrid, Barcelona, Atenas, Roma ou París. Formamos parte do Plan Integral de Plurilingüismo Educativo e acadamos no ano 2017 o Premio á Excelencia Educativa que nos concedeu a CECE. E isto foi todo por hoxe. Un saúdo aos compañeiros e compañeiras dos demais centros participantes. Vivamos unha experiencia inesquecible nestes 21 días co galego e máis.